Que tal, como están, señoras e señores? Sean benvidos unha semana máis á páxina reservada. Hoxe abrimos o noso programa para darlle benvida a unha voz e tamén a unha cara que de seguro lles resulta familiar. Hoxe falamos con Luis Iglesias. Sean benvidos, comezamos. Pois hoxe neste páxina reservada damoslle a benvida a Luis Iglesias, un actor moi querido, moi admirado, seino, por moitos, e tamén, atrevo a decir que incluso temido nalgúns momentos. Luis Iglesias, moi boas tardes. Moi boas tardes. Benvido a este páxina reservada. Moitas grazas. Luis, rescatamoste dese ensaio, desa xira de Gaivotas Subterráneas, que está en Porto de Galicia. Traballo non se falta, as cousas están a ir ben, non? Sí, hai que pelexalas moito, pero están indo, non? No teatro está a cousa moi complicadiña, porque, bueno, como ben sabes, a rede hai pouco que se abriu, e con moitos menos cartos. Esta, ademais, creo que a primeira vez que se fai unha iniciativa privada, é dicir, tres empresas que se xuntan como unha produtora, non? Unha UTE, unha unión temporal de empresas, para facer este proxecto. Entón, non chega con levar xente ao teatro, hai que levar moita xente ao teatro para que a cousa sexa rendible e estas empresas que irán montar máis pezas, non? A parte disso, bueno, sigo facendo cousas de dobraxe, estou facendo vosa competencia. Estou presentando un programa musical na Galega. Nos encantados de que nos fagas a competencia, Luis, porque sabes que te queremos moito nesta casa. Gracias. Luis, falaba de que estabas inmerso xa na xira dese Gaivotas Subterráneas, o teu último traballo. Vemos un anaquiño, se te parece, dese Gaivotas Subterráneas, o último traballo de Luis Iglesias, e logo falamos con este actor desa última producción. Pasa, Sofía. Non te cortes, pasa. Aí, déxame verte. Iso é Sarjana, lince. Beso de ver, tío. Estás máis delgado. Que carada, macho. A primeira vez que paso por esa rúa, e aí de súpeto, diante dos meus fociños, o meu colega Mario. Que vives por ali agora? Sí, vivo ali, sí. Pero se case chocamos. Tamén levei unha sorpresa. Acababa de sair a rúa naquel momento. Deu-me moita alegría verte, Mario. Moita. A mí. Canto tempo había que ti máis eu Non sei. Cando fui a última vez na boda de... Hai anos. No, 6 anos, 7, por aí, que sei. A pasada. Elena, Elena moi ben. chamei vos unha chea de veces, pero non contestou ninguén. Xa. Fomos visitar, dixeronme que vos mudarades de casa. E non deixastelo na buen derezo. Quería cortar con toda aquela xente. Cambiar de aires. Mudei de un sitio... máis selecto. Xa sei que podía ter ido pola túa casa, macho, pero... Que queres que che diga, tío? Este mundo absurdo no que vivimos, que... Mira, vives na mesma cidade. Bueno, pois aí viamos un anaquiño deses ensaios de Gaivotas Subterráneas. Luis, decías que xa nada tiña que ver, non, o actual con isto. Non, claro. Cambiou moita cousa. Era o proceso de ensaios, está moi ben, non? E ademais ten certa graza velo agora ao cabo do tempo, non? Porque nos procesos de ensaios o que faz é ir perfilando pouquiño a pouco a personaxe, en concreto a miña non se parece ou parecese pouco a proposta que había nese momento, non? Por fortuna. Funciona moi ben, está a funcionar moi ben Gaivotas Subterráneas. Tiña por aquí as datas, por exemplo, 19 de abril en Carballo, no Auditorio Municipal, o 20 de abril en Muros, tamén no Auditorio Municipal, en Tomiño o 1 de xuño, o 6 de agosto en C, en Arteixo o 25 de outubro, de momento. Estas son as datas que hai, non sei se virán máis. Seguramente, estamos intentando aí, ou están a xente de produción intentando negociar unha xira, bueno, estas cousas como están complicados os tempos, pois levarán algo máis de tempo, pero eu creo que sí, que sairá unha xira con xeito, porque efectivamente estamos moi contentos do resultado, de como o público está acollendo o espectáculo, sae a xente encantada, e nos encantados de que a xente saia encantada. Moito éxito, está a ter este Gaivotas Subterráneas, xente que foi a vervos, que saiu encantada, como ti decías, do teatro. Falábamos desta obra, unha obra na que dous amigos se atopan despois de moito tempo sen verse, non? Sí, non falamos de momento, pero está aí Xavier Deive, non? Que é a outra pata grande do banco. Biquiño para ele, un saúdo para ele tamén. Efectivamente. Gran compañero de viaxe, xa non dai moito tempo. Pois, sí, sabes que hai un problema con esta peza, e é que é un
psicothriller, digamos, un thriller psicolóxico, non? Onde é como as capas dunha cebola. O espectador vai pouquiño a pouco descubrindo que lles pasa a eses dous amigos, que diferenzas teñen entre eles, que quere un do outro. Na medida en que ti contas capas desa cebola, o público perde interese ou leva media historia esa vida. Pouco se pode contar, polo tanto, da obra, non? Pero iso, que é un amigo que reclama a outro que hai moitos anos que non ve, cito nunha casa abandonada, e proponlle un negocio. E a partir de aí, ese é o detonante, a partir de aí empezan a aparecer vellas xanreiras, odios, amizades profundas. É unha historia basicamente de dous perdedores, que a mí pareceme que é o máis bonito de todo, porque pode parecer que un é o perdedor ao principio, pero es que ao final perdemos dous, non? Contento co teu papel, que neste Gaivotas? Moito, sí. Teño que agradecerlle moito a, bueno, por suposto, a Xavier, non? Pero a Artur Trillo, que foi un excelente director nesta historia. Foi un proceso moi relaxado. A mí pasoume por primeira vez o que en teatro unha cousa que tiña demasiadas propostas. É dicir, ocorríaseme demasiadas maneiras de facer esa personaxe, sabes? E nunca me agobiou. É dicir, foi como, el dicíame, non, porque eu vía que ibas por bo camiño. Eu facía, chegaba un día, ensaiaba dunha maneira, chegaba o día seguinte, o personaxe era completamente distinto ao día seguinte, non? E pouco a pouco fun acoutando esas propostas e collendo un único rego que el levou moi ben, el souboume encamiñar moi ben, non? Entón foi como un proceso moi creativo. Eu normalmente era, ao mellor levaba unha ou dúas propostas, tres como moito, pero nunca era de, iba bastante a cañón, non? E non, aquí foi, para mí foi un proceso moi creativo, moi interesante, e xa digo, aí tivo moito que ver Artur. Falamos deste teu último traballo, Luís, este Gaivotas subterráneas que poden ver por todo Galicia, que segue estando de xira, pero falamos do camiño que che trouxo ata este punto. Como foi ese camiño, ese proceso actoral de Luís Iglesias? Comentábamos no maquillaxe, cando ti comezabas a ser actor de dobraxe, nacía eu. Sí, ¿no? Sí. Un pouco despois o meu fillo. Efectivamente, que nos levamos poquinho tempo. Sí. Pois eu empecé facendo teatro amador en Lugo, non? Cantando, que é outra das miñas paixóns. Non quero dicir que faga ben, ninguna das cosas, non? Logo veremos esa faceta artística. Pero sí, a mí era o que máis me gustaba, non? O que pasa é que, bueno, de alguna maneira, meu pai, que falleceu hai menos dun ano, pero, bueno, os pais facían estas cousas antes, tiñache diseñado un futuro, e eu estaba realmente de acordo con aquel futuro que me deseñou, non? Pero no medio os meus profesores daquela época, en concreto Manel Matalobos, que se chama o meu profesor de galego, e Charo López, dicíame que non, que ti non te podes dedicar á banca, que era o futuro que estaba previsto para mí, que ti a iso daslle ben, pero ti és actor, pero hai 26 anos en Galicia, era imposible pensar, ou prácticamente para un rapaz de Lugo, marchar a Madrid 3 ou 4 ou 5 anos para estudar arte dramática, ou non había saídas, claro. E de repente un veciño, filólogo de Río Torto, Beni Fernández, Manel Matalobos faloume, Beni Fernández foi que me dixo que había uns cursos aquí en Compostela de dobraxe, dixo, preséntate que seguro que te collen. Presenteime e quedei. Levo 26 anos despois do curso aquí. Entón empecé aí, logo xa, bueno, na dobraxe moitísimos anos, estiven facendo teatro semiprofesional primeiro, depois profesional con Roberto Vidal Bolaño, con Xulio Lao, con outra xente. Bueno, facendo un pouco de todo, titiriteiro. Dicíalle meu pai, querías un banqueiro, sei, un titiriteiro, que lle vas facer, non? A banca perdeu un bo banqueiro, supoño, pero nós gañamos un moi bo actor. Non sei quen sairía gañando ou perdendo. Visto como está hoxe en día a banca tamén, non sei o que dicir. Falabas, Luís, de tua faceta, da tua outra paixón, que é a música. Imos a ver un anaquiño de esa paixón de Luís Iglesias, neste caso, da música. Cheo de penas me deito, e con máis penas me levanto. No meu peito, xa me ficou no meu peito este xeito, o xeito de te querer tanto. Desespero, teño por meu desespero dentro de min
dentro de min un castigo. Non te quero, eu digo que non te quero, pero de noite a noite soño con... Bueno, Luís, eu non entendo moito de música, pero a min gustoume personalmente, deixame dicirte. Non lle das mal a isto da música. Que me perdoe 12 Pontes, que eu creo que ninguén pode cantar este tema mellor que a 12 Pontes, é imposible. Nunca hai nin haberá ninguén que cante Lágrima como a 12 Pontes, non? Bueno, Dulce Pontes faino moi ben, pero o noso convidado de hoxe eres ti, e ti tamén o faz moi ben. Falábamos da música, que era unha das túas paixóns, Luís. Que máis paixóns ten Luís Iglesias? Pois é que teño a inmensa fortuna de dedicarme ao que me gusta, entón o meu tempo libre é o meu oficio, e o meu oficio é o meu tempo libre, non sei moi ben onde acaba unha cosa, onde empeza outra, a ese nivel son un home feliz, non... É o que me faltaba, porque eu conto moitas veces que eu, cando era pequeniño, tiña dous soños, non? Quería ser, gustábame moito a Elvis Presley, non? Entón quería ser un cantante que ademais fora actor, e co tempo conseguín ser un actor que de vez en cando canta, non? Entón xa non podo pedir máis, é dicir, agora aprender a facelo ben é o único que me queda. Con que estilo te sentes máis identificado? A pesar de que aquí estamos vendo un fado, unha especie de versión dun fado, o meu é a música negra. Realmente eu sinto-me moi cómodo cantando blues ou rock, ou ao mellor non pega moito comigo, ou pode parecelo, pero onde me sinto eu cómodo é aí, non? Pero logo, teño a fortuna de que me gusta todo tipo de música, prácticamente. É dicir, eu creo que o que menos aturo é a bossa nova, a mellor algúns paus de flamenco, pero logo escoito de todo, e gustame escoitar de todo, e intento imitar todo o que escoito. Podemos pedirche un disco nun futuro? Un disco de Luís Iglesias? Pois, ou unha colaboración con alguén? Pois, non sei, se me preguntas hai 3 meses diríache que non, que iso... Porque además teño algunha idea para iso. Sí, pero estas cousas que pensas na casa, isto nunca se vai facer, non? Ti pide. Claro. Pero eu tiña, así nas cancións que me gustan a min, dicía que pena que non houvese versións disto en galego, non? Porque moitas veces, a mí gustame moito escoitar tamén discos de versións, de, non sei, tributo ao rei, que son distintos grupos cantando versións en castelán de cousas de Elvis Presley. O Leonard Cohen ten un doble álbum que se chama Acordes, que se fixo en Barcelona, nun concerto. Nunca hai representación galega neses discos, non? E están en euskera, están en catalán, hai cancións en euskera e en catalán. Que pena que moitas desas cancións, polo menos unha de cada un deses autores, dos que a min me gustan máis, non facer unha boa versión, mesmo pedíndolle as letras a poetas galegos, non? Que hai xente que lle gusta moito a música, ademais da poesía. Entón, facer cousas ben feitas, é dicir, traduccións ben feitas ou adaptacións ben feitas desas letras, non? Hai 3 meses iso era imposible. Se me preguntas hoxe, xa che digo que ao mellor tan longe non está tan longe. Bueno, agardaremos por ese proxecto que está aí nun futuro próximo, polo que intuyo, de Luís Iglesias, non? Sí, un soño próximo, bueno, lo deixarei porque todo isto ven a colación porque eu estou presentando agora un programa na TVG que o Eicho Cantar, que é un programa de música, e deixame cantar unha canción por programa. Digo, deixame porque para mí é un placer, sabe? Non, tens que cantar unha edición así como, bueno, sintímolo moito, non sintades nada. Claro. Entón, mesmo que eu non son quen escollo os temas, pero máis ou menos buscame temas que teñen que ver co meu estilo, co meu tipo de voz. Teño unha banda de rapaces de 17 a 20 anos que son extraordinarios. Non sei que lles dan estes rapaces hoxe en día, debe ser penso de arranque ou algo. Se dá o palacao. Eu que sei, tocan que é unha maravilla, non? Estou no pasando moi ben e ao final digo, se fago 15 programas hoxe vou ter un repertorio xa moi serio, non? Claro. Bueno, pois agarraremos mentras por ese proxecto musical de Luís Iglesias. Luís, heiche de confesar que me tremeu a man bastante a hora de convidarte a este programa. E non por falar con Luís Iglesias, senón por falar con Carmelo Matalobos, que logo, na segunda parte desta entrevista, falaremos de Carmelo Matalobos, que dá para falar e moito, pero eu quería coñecer un pouquiño máis a ese Luís Iglesias. Como é Luís Iglesias? Que lle gusta facer? Como se define? Pois, non sei, eu hoxe estive ainda tomando un café cun amiga e contábame de un día que foi a rodaxe de Matalobos e dicía, tes moita pinta de chulito. Víate andar por ali con pinta de chulito, dice, pero claro, é a pinta, a maneira de andar que teño eu, ou pola personaxe sería, non? Definíame como unha persoa moi tenra, non? Dice que son empático, non sei, a mí non me gusta falar así de mí mesmo. Sí, son como calquera persoa, unha persoa que ten os seus defectos e as súas virtudes.
co tempo aprendes a vivir con uns e cos outros, non? É dicir, aproveitar o bo e intentar o malo agochar un pouquiño máis. Creo que sí, que son unha persoa afable, gustame moito a xente, moito. Adoro a xente, e creo que cada ocasión cando coñeces a unha persoa sempre é unha ocasión para mellorar ti e para aprender algo, non? Entón, non teño moito máis que contar que a iso, gustame un lote de cousas, moitas delas non as podo facer por falta de tempo, pero... Como, por exemplo? Pois gustame o deporte. Cando empezamos a facer Matalobos, por exemplo, estaba caches, porque facía moito deporte, gustame moito o deporte, e non lle podo dedicar tempo. Gustame moito a música e gustaríame dedicarlle tempo a facelo dun xeito, digamos, máis profesional, non? Pero esas cousas non... Ou vives ou disfrutas, non dá tempo. Non dá tempo a todo, non? Falabas antes de que estabas cachas, de que che gustaba facer deporte, e deixame dicirche... Daquela. Non, e agora tamén, porque aí sou eu, deixame dicirche que de seguro agora neste momento son unha das rapazas máis envexadas de Galicia por estar enfrente a ti e por estar, dígoche textualmente, ante o Paul Newman galego. Me dixeron, cando dixen, vou entrevistar a Luis Iglesia. Paul Newman galego, Luis. Eu non son nada mitómano, nada. É dicir, non teño dobrado, eu creo que a medio elenco do cinema universal. Se cadra o único actor que eu sí considero un mito, e ademais foi un tipo que sempre me quedou moi ben, foi Paul Newman. Pero é que Paul Newman era o home máis guapo do mundo. E ti eres o máis guapo do mundo? Non creo, non, sabes? Moi lonxe de nada que se lle pareza, non? Non, sabes que pasa? Tamén onte falaba con a convidada que tive no programa, que me dicía que era moi tímido, e eu tamén era moi tímido antes, non? E moitas veces a televisión, é dicir, a xente acostuma a vernos na súa casa, somos rostros que ao final resultamos familiares, e todo o que che resulta familiar pareceche máis guapo do que realmente. Creo que van por aí os tiros, non? Porque non me considero guapo. E dúas, sí é certo que cando pasas un longo camiño da túa vida metido ou sumido en certa timidez, tampouco é que fora tremendamente tímido, pero tiña bastante timidez, non? E o superas, cambia todo, cambia a postura física, a maneira de andar, a maneira de moverte. Eu creo que agora o que percibe en min a xente é unha certa seguridade, unha certa tranquilidade. Como tampouco me importa moito ser guapo ou feo, entendes? Ni me preocupan moitas cousas. Pois vas con unha certa tranquilidade, e o que ao mellor resulta atractivo é o personaxe en concreto, que si, eso entendo, non? E logo de min, se algo resulta atractivo, ao mellor é, pois eso, que parece unha persoa moi tranquila e moi afable, pero non creo que se pase de súa cousa, non? Falamos, xa que faz referencia á túa faceta, non? De actor tamén de dobraxe, comezabas, dicíamos, no 86, dobrando a grandes persoeiros do mundo do cine. Como é esa faceta como actor de dobraxe? Creo que dura, non? Moitas horas de ensaio, de traballo. Sí, agora menos porque tamén hai moi pouco traballo, non? Pero eran xornadas de 13 horas. Tiñamos 6 horas e media, teríamos hoxe en día se houbese máis traballo, non? Era moi duro, pero eu tamén digo que eu nunca lle pago a obrigación á dobraxe. Eu non sei que tanto por cento do que sei lle debo á dobraxe, pero é moito. Isto é unha frase que compartimos Antonio Morelos e máis eu, e dicimos que tivemos a inmensa fortuna de traballar cos mellores do mundo, non? Se tes a fortuna de dobrar a Robert De Niro, Robert Redford, Paul Newman, Harrison Ford, centos de actores, Mel Gibson. Eu aprendín a mirar en pantalla grazas a Mel Gibson. Sí? Sí, porque Mel Gibson entorna os ollos dunha maneira moi peculiar, non? Pois ti non se digo nada, Luis. Pero aprendeu con el. Despois eu aportaría algunha cousa, pero hai que ser... Eu sempre bromeaba con isto, non? A dobraxe é unha tradición original, porque non é original. Pero despois diso, pode xustificar ou non a súa existencia, unha vez que hai que facer, no caso de Galicia claramente polo idioma, por competencia co castelán, unha vez que a faz tes que intentar ser o máis fiel posible ao original. E para ser fiel o primeiro que hai que ser é humilde. Entón estás falando de xente que é moi boa. Como fixeches iso para que eu humildemente non te estropee demasiado, non? Entón, cando che gusta, a min gustame moito o cine, creo que teño unha certa sensibilidade para el, e ademais te achegas a ese traballo con unha certa humildade, non vou presumir tampouco de humilde, pero unha certa humildade hai que ter, non? Que me estás contando? Como me contas? É moito que podes aprender. Aprendes de interpretación, aprendes de voz, aprendes de estrutura de guión, aprendes ata de racor. A primeira vez que me puxen diante dunha cámara sabía o que era o racor e non fallaba nunca nas cousas de racor. Se tiña que colocar un vaso 20 veces, colocaba sempre no mesmo sitio e movía os obxetos sempre os deixaba no mesmo sitio. Por qué? Porque levaba 20 anos vendo como facían esos grandes, non? Luis, temos que facer unha pequeniña pausa para a publicidade, pero axiña voltamos. Así que non te movas, vostedes tampouco se vayan moi lonxe, porque axiña voltamos para seguir falando hoxe con o noso convidado, con Luis Iglesia.
Pois rapidamente voltamos a este Passing na reservada porque ainda nos quedan moitas cousas coas que falar con o noso convidado de hoxe, con Luís Iglesia. Luís, quedábamos na tua parte como actor de dobraxe, repasamos o teu último traballo, Ese Gaivotas Subterráneas, pero eu quero centrarme agora no ano 2009. Situámonos no ano 2009, cando nas nosas vidas aparece a serie Matalobos, e na túa aparece Carmelo Matalobos. Ou ao revés, bueno, non sei, é unha mestura así... Non, eu creo que é así. Que é así. Que significou para ti Carmelo Matalobos? Eu sempre digo que para min foi o meirande agasallo que me fixeron nunca como actor, non? Tamén porque se deron unha serie de coincidencias que non é doado que se vean, non? Teño que dicir en primeiro lugar que eu non ia para protagonista de Matalobos, é dicir, eu fui facer un casting para outro personaxe, pero danche o que chaman separatas, que é un anaco de guión, como non as tiñan todas, deron o de Carmelo, encantoume. Isto é moi bo. E preparei moi ben o casting, non? E cando acabamos o casting dixeron, bueno, xa temos a Carmelo, temos que buscar outro. Pero ainda así Carmelo non ia ser o protagonista, ia ser un papel de coprotagonista ou papel máis secundario, non? Pero deuse, confluíron que traballei con Xavier Deide, con Dani Currás, con Luisa Merelas, son todos boísimos, todos fixeron unhas creacións de personaxes inmensas. E os guionistas viron o resultado dos primeiros 15 días de traballo e reescribiron todos os guións a partir do capítulo 10 ou 11. Entón convertémonos na serie. Os Matalobos non naceron, ia ser unha serie máis compensada entre Garda Civil e a parte narcotráfico, e de repente levamos todo a bacallao os Matalobos, non? Moita xente se segue recoñecendo, se chegou a coñecer por ese persoaxe de Carmelo Matalobos. Para quen haxa despistado, que algún haberá, porque nesta vida hai de todo, imos a lembrar un anaquiño dese Carmelo Matalobos, dese Matalobos, e logo seguimos falando dese interesante, pero duro, seguro, papel tamén de Luís Iglesia. Unha mullera que lle quixen coa vida díxome que todos os que se chegaban a min acababan mal. Ao final vai ter razón a condenada. Una parte de la deuda por una parte de tu hijo. Como queiras. Vanessa Viaño, é unha honra terte con nós. A tua presenza recórdanos a ausencia do noso ben querido Mateo Veloso. Non si, amigos? Por Mateo Veloso. Por Veloso. Aí estaba brindando Carmelo Matalobos por Mateo Veloso. Era difícil a persoarse de Carmelo, porque vemos aquí moi cercano, moi humilde, moi aberto, pero claro, Carmelo era todo o contrario. Un gran traballo detrás, complicado. Ten que ver co que falábamos antes, non? Coincidiron moitas cousas, pero eu tamén estou especialmente orgulloso de que determinadas teorías que eu tiña na cabeza sobre a interpretación se fixeron realidade. Por exemplo, eu sou moi respetuoso co guión e traballo moitísimos guións, non? Pero dicía, se nos guións ti podes aportar algo a maiores que axuda a historia sen desviarte do camiño, tens que facelo como actor. Por exemplo, creo que fun eu o primeiro que lle meteu humor a Carmelo, non? Que fora un tipo con retranca. Os dous guións, Carmelo xa tiña as frases con retranca metidas, non? Entón foi como un traballo en equipo moi ben conxugado. Tampouco sei explicar moi ben por qué. A única fórmula que coñezo é o traballo, non hai outra. Non creo na inspiración, creo na transpiración, como dicía un amigo meu, non? E creo que non hai outra fórmula. Entón, traballo, parar, mirar o que fixeches, autocriticarte tampouco sen darse nas costas co látego, intentar corrixir as cousas que están mal, traballar, descansar, autocriticarse. Eu creo que non hai outro sistema. Entón, difícil, non, o sea, foi moi laborioso, pero foi un placer permanente. É dicir, ademais tive moita liberdade para crear o personaxe, entón era un placer. Calquera proposta prácticamente que eu facía cando chegaba a plató ia para diante. Entón, non, traballoso, duro, porque son moitas horas, e porque era un papel moi complicado, e nun día chegamos a gravar 14 ou 15 secuencias de tonos completamente distintos. Había veces que bromeaba e dixen, mira, xa 8 da mañá teño unha morte.
Logo teño que facer o amor con fulana no soto da recreativa. Logo teño o enterro de non sei quen. Logo teño que mandar facer unha descarga, non sei. Tiña un horario complicadísimo. Moito traballo, non? Claro, eran de tonos moi distintos. Había unha que de repente era moi dramática, a seguinte era paixonal e a seguinte era prácticamente unha secuencia de humor, non? Entón, sí, cansa porque andas cos sentimentos, ainda que non son nada do método, pero andas cos sentimentos de arriba, cas emocións de arriba para baixo, e cansa, son moitas horas e é un traballo duro. Pero é un placer absoluto e total, claro. Chegouche a cansar en algún momento ese personaxe? Chegou a pesar demasiado Carmelo Matalobos na vida persoal e profesional de Luís Iglesias? Non. A ver, para min é un agasallo, insisto, non? Profesionalmente porque o é, por todo o que acabo de explicar, e personalmente porque o único que pode, ao mellor, parecer que molesta é a popularidade, porque hai moita xente que te saúda nas circunstancias máis extrañas. E digo máis extrañas porque a familia nun enterro, por exemplo, non? Que te felicite. Eu son da aldea e non entendo esas cousas, entón, pois caíame a suor porque, como, non é o momento disto, non? Pero fora desas cousas, a inmensa maioría de xente absolutamente amable, encantadora e educada, e forma parte do noso traballo, e somos uns afortunados por poder achegarnos así a xente, que a xente se achega así a nós, non? Eu teño pequenos milagres xa no meu haber, non? Contanos un. Pois mira, sí, algunha cousa podeche contar, algunha emotiva ou algunha moi emotiva. A que prefiras? Pois mira, por exemplo, unha que a mí me parece moi emotiva, non teño pudor en dicir que chorei cando alín, non? Cando emitían o último capítulo, unha xa non tan rapaza mandoume unha mensaxe. Mandaron unha mensaxe meses antes, non? Ao final poñía quérote, pero se non nos coñecemos de nada, porque me pon isto. Pero vin que era unha persoa, por medio das redes era todo isto, non? Que era unha persoa moi normal, con sentido de humor, entón non entendín aquel quérote, pero bueno, eu que sei, non? O momento que tivo, que a muller quixo dicir quérote. O día da emisión do último capítulo, explicoume, dixo, extrañaríache a primeira vez que che escribín hai xa un ano, que puxera aquelo, agora voucho explicar, non? O pai tiña cancro, levaba varios meses, que me emociona su conto, levaba varios meses mal, con morfina e tal, e dice, as únicas 2 horas que meu pai estaba ben era cando vía Matalobos. Que bonito. Iso é o de o grande como persoa que Luís Iglesias se emociona ao lembrar esa historia tamén, non? Sí, pero tamén porque me decía que, yo decía, senta aquí Pitín, que é como me chamaba miña nai cando era pequeno. Que bonito. Bueno. Que bonito. Bueno, estas cousas tamén son para emocionarse. Grandes papéis, non? Como Carmelo Matalobos. Eu non sei se de todos os xeitos non estarei tendo síndrome Fraga, que xa empezo a chorar por todas as cousas. No, é moi bonito emocionarse. Para a xente que somos así moi sentimentais e que choramos por todo, por case todo, en certos momentos está moi ben chorar, e sobre todo cando che din iso, claro, fai máis grande, se cabe aínda o teu traballo, a tua personaxe. Pois eso, ou de repente, por eso digo eu que eu creo que somos uns afortunados, non? É dicir, a min tamén cadrado xa por non contar cousas ao mellor tan tristes ou tan, pero de falar con unha parella de rapaces que son 2 amores, ela tiña certos problemas na casa, non estaba preparado, e o rapaz dicía, se falas ti con ela seguro que aprobas a oposición, se aprobou unas. E eu non lle dixe máis do que lle dirías ti ou calquera outra persoa, pero como che teñen admiración porque sabes na tele, gusta o teu traballo, tal e cual, pois o que ti lle dis cobra unha dimensión que a mellor outra persoa non tería esa dimensión, non? Entón, eso faite moi rico, creo eu. A mí faime moi rico como persoa, os outros que pensen o que queiran. E como levas, Luís, a popularidade? Porque Carmelo Matalobos, sen dúbida alguna, catapultouche ao gran público, non? Como actor, non sei como levas precisamente que a xente se coñece pola rúa, que a veces se digan cousas boas, non? Como nos acabas de contar, pero outras veces a xente pois non sabe discernir, non? O que é Luís do que é Carmelo. Non te creas, non, son os menos, sempre hai trucos, é dicir, eu son actor. É dicir, que se me poño serio, a xente deixa de facer bromas. Se te pos serio, das moito medo. Dou moito medo. Ainda non te pusiste serio nesta entrevista, pero pido que non te poñas, porque senón non sei se sabré continuar. Pero si, sei que se me poño serio, que entón xa a broma deixou de ser broma, non necesito facelo para ver unha persoa que de repente un día se lleva un pouco a pinza que llevas facer, non? Pero tamén hai que saber tourear, non? E logo eu teño que agradecerlle moito a miña nai. Nos tiñamos negocio na casa desde que éramos pequenos e a min enseñoume a atender a xente.
E o noso negocio en parte trátase diso, hai unha parte, podeche gustar como as entrevistas. Eu antes non sabía facer ben as entrevistas, non digo que agora sabe facer ben, non? Pero non sabía facelas ben, e dixen, teño que aprender a contestar, porque forma parte do noso oficio, e atender a xente forma parte do noso oficio, entón hai que intentar facelo ben, e además eu xa che digo, para mí é gratificante, entón non teño de que queixarme. Pois aprendiches a facer entrevistas. Bueno, moitas gracias. Luís, falábamos de Matalobos, unha persoa que significou moito para ti, ese Carmelo Matalobos. Agardas outro Carmelo Matalobos? Quero dicir, foi Carmelo o papel da vida de Luís Iglesia ou agarda que veña outro, non sei se semellante, se con outro rexistro para a túa carreira? Para atrás nada máis que para coller impulso, como dicía o outro. Non, eu creo que esas circunstancias dan unha vez na vida, están ben, hai que aproveitalas. En calquera caso, por exemplo, estamos moi contentos do traballo de Gaivotas Subterráneas, Xavier, que era Diego Dourado, máis eu, porque, bueno, alguna xente dicía, bueno, va desarrastrar a moita xente que lle gusta Matalobos ao teatro, non? Van esperar ver ali a Carmelo e a Diego, non? Podía haber ese perigo, e todo o mundo que lle preguntamos cando remataba, dice, non, os 2 minutos esquecime de que erades Carmelo e Diego, vin outros personaxes que non se parecen absolutamente en nada, están nas antípodas a estes personaxes de Matalobos, e paso ben exactamente igual con eles, e tedesme enganchados 1 hora e media, entón, por eso considero tamén que é un bo traballo pola nosa parte, non, que estamos contentos de, pero creo que non, que os autores temos que saber empezar e acabar os traballos, non? Carmelo Matalobos, que che deu moitas alegrías, igual che dá outra máis, porque este ano estás nominado aos Mestre Mateo, non? Como... É o 4º ano, creo. O 4º ano. Que estás nominado, nunca levaches ao Mestre Mateo, este ano será... Tampouco. Non, pero os grandes competidores tamén, deixame dicirche, Luís. Sí, por suposto. Luís Tosar, Antonio Durán Morris, Federico Pérez. A mí pasa unha cousa cos premios, e digo en serio, porque pode parecer unha falsa humildade, de verdade, que non é. A mí pareceme que calquera dos outros o pode levar sempre. Digo, pero se Luís Tosar está fantástico nesta película, pero se Morris é un tío que ten... En fin, no? A mí pareceme que todos son moi bons. Entón, só houve un ano que pensei que tiña algunha opción e non o levei, entón... No, sí. Entón, se perdeu a esperanza, non? Sí, porque aquel ano, bueno, por unha serie de circunstancias, dicía, bueno, pois a mellor este ano, a mellor ainda teño algunha opción, pero non a tiven, pois xa pasou. Calquera caso, teño que dicir unha cousa, non polos Mestre Mateo, a mí pásame con todos os premios que teñen que ver co audiovisual, eu teñolles manía. Si sei que isto agora mesmo, se tiña algunha opción nos Mestre Mateo, acabo de perdelas, que vamos facer, non? Pero teñolles certa manía, vou explicar por qué. Porque eu creo que no noso mundo dá unha imaxe moi equivocada do oficio. Sempre se nos ve, o gran público venos con traxes de gala días de festa, non? Ou nuns premios, ou na presentación dunha película, e non se sabe todo o que hai detrás. Por exemplo, non se sabe a miseria na que vivimos, económica, non? O oficio, non me refiro a min, refiro ao oficio. Non se sabe que aquí os seres son brutais, é dicir, agora mesmo en Galicia non sei a cantidade de xente que hai sen emprego, pero son xente que traballan 3 ou 4 meses ao ano e que cobran unha verdadeira miseria, que son os técnicos, e son xente do melloriño do Estado español. Todo iso non se reflicte nos premios. Esa xente, os meus compañeros de traballo de todos os días son técnicos e técnicas, actores e actrices. Eu, con todo o respeto, quero dicir, pero non traballo man a man cos produtores poucas veces, non? Estou co director e para de contar. Cos políticos eu non traballo. É a xente que vai aos premios. Entón non me interesan. E sinto ser así de duro, pero digo o que sinto. Digo, é dicir, se nos premios foran os meus compañeros de todos os días, os técnicos, técnicas, entón iría encantado. Pero non é así. Ninguén lle dá un premio a unha persoa que ten que meter 24 bastillas en media hora, ou que se pon no pico dun cantil con unha pértiga un día de treguada que non sei se sabe, pero pode matar un raio. Eu pillei 2 principios de hipotermia rodando, os meus compañeros exactamente igual. Eu acordo de compañeros que estiveron rodando na estrada un ano, 100 e pico días, e parou de chover 3 días en 100 e pico días. Estiveronse mollando 100 e pico días. Estas cousas que son... Que non se valoran, non? Claro, non digo eu que vayamos tampouco aquí de sufridores de nada, non, pero a nosa profesión é iso tamén. Son os premios, sí, son as estrelas, claro, por suposto. E é unha parte que está ben, eu entendo, hai que venderse, non? Pero quero tamén ver a outra. O día que vexa a outra, entón empezarán a gustarme os premios, mentres tanto non. Estamos a quedando casi sen tempo nesta entrevista. Luís, víamos que se estaba ben a televisión, que se estaba ben o cine, que se estaba ben o teatro, pero aquilo
pero que eres manazas, pero que non naceu Luis Iglesia, cal sería? Bueno, realmente creo que as teño porque hai que ter 4 extremidades, non? Pero, non te creas. De feito, na casa bromean moito comigo porque non son, para as cousas da casa non son, xa que colgar un cadro, tal fago, non? Lévame moito tempo e tampouco é que faga ben de todo, non? As cousas, por exemplo, da casa non se me dan ben, non? Os hermanitas non é o meu, non? Non, son torpe. E xa para rematar este tempo de entrevista, un soño que teña Luis Iglesia? Pois, non sei, que o mundo vai a mellor. É dicir, agora mesmo, eu pediría un pouco de, pediría a xente en xeral, non? Ser máis solidarios ca nunca, porque necesitan os tempos, non? Ainda que sexa difícil levantar a cabeza. Porque, bueno, como a todos, a mí tamén me tocou pasar temporadas moi grandes en traballo, agobiei-me moito, un día deime conta de que mirando para o chan non se ven as oportunidades, non? Entón, costa moito, ben non sei, porque tamén xa digo, xa pasei por esas, pero hai que levantar a cabeza e intentar sempre buscar ao do lado e botarlle unha manciña. Con iso sería suficiente. Iríamos tirando un tempo. Eu creo que sí. Mira, facemos, non sei se me lío moito, se no, por favor, fala, un placer escoitarte. Hai unha cousa moi bonita, os fans de Matalobos fan xuntanzas matalovianas, non? Este ano fixeron a segunda, entón xuntanse en Mera, teñen un percorrido polos sitios onde se roda Matalobos, onde mataron a fulano, e me engano, son unha xente absolutamente encantadora, que ven de todos os puntos de Galicia, que se xunta para xantar xuntos e botar un día de convivencia. Este ano fixemos ali unhas cousas, fomos ca guitarra Xavier Maiseo e, bueno, outros compañeros, pasámoslo de medo con eles, non? Eu vía que en media hora, xente de moi distinta condición, clase social, poder económico, cultural, xente que non se parecía en nada, simplemente unidos por unha serie, porque lles gustaba unha serie, en media hora estableceron uns lazos impresionantes, empezaron a deixar os números de teléfono, se vas a tal sitio, se vas a ir ver gaivotas subterráneas, paras na miña casa, non sei que, non sei canto, protexéndose, queréndose uns aos outros, cuidándose no mínimo. Dicen, non debe ser tan difícil botar a andar o mundo cando hai un motor. Non vai ser Matalobos, que é moita pretensión, pero quero dicir, o motor a veces é algo tan simple como iso, non mirar por outro lado. Nos, moitas veces. Eu creo que sí. Luis Iglesia, un auténtico placer terte connosco este Páxina Reservada. Volve cando queiras. Cando queirades vos. Grazas, Luis. Boas tardes. Despedimos o noso convidado de hoxe, a Luis Iglesia. Foi un tempo de entrevista moi curtiño, porque non nos quedan moitos temas dos que falar. Teremos que volver a convidar a Luis a outro Páxina Reservada. O dito, hoxe non temos tempo para máis, así que vémonos a vindeira semana. Ata entón, sexan felices.